Vale, chicos, como queramos. Vale. Boa noite, Iago, un saúdo. Bueno, primeiro o análise que faz do partido e a segunda pregunta é causas do troco da primeira metade a segunda, posicionais, tácticas de homes para que o equipo mudara tanto dun tempo a outro. Bueno, empezo pola segunda. Vendo como foi a primeira parte, algo había que trocar, había que buscar o que realmente adestramos toda a semana, que na primeira parte non fomos quen de facelo. Evidentemente, por unha parte, un bo facer do rival, do Tenerife. Creo que viñeron a buscarnos cerca da nosa portería e a complicarnos a saída de balón para chegar ao seu campo. Creo que hoxe cometemos moito error individual, moito erro o que non estamos acostumbrados, sobre todo despois os dous goles que veñen en situacións que falamos toda a semana de evitar, que era o balón parado. Este é o equipo máis potente de toda a categoría a balón parado, tanto ofensivo como defensivo. Ofensivo con sacadores espectaculares, con rematadores de cerca de 2 metros, físicamente grandes, e despois a nivel defensivo o mismo, cunha defensa zonal que é moi difícil de batir, non? Creo que hoxe o partido iba por encontrar ou sacar de zona, tanto no xogo dinámico como en balón parado, en sacar de zona a eses xogadores do primeiro tercio deles para intentar correr e atacar a última línea en carreira. De aí que Lago Júnior fose o dianteiro, de aí de sair con dous extremos a perna natural, xogar un pouquiño con Iker Unzueta partindo como dianteiro pero descendendo para xerar dudas o cuarto xogador da liña defensiva do Tenerife, pero na primeira parte non fomos quen de atopar iso. O troco, Pablo Trigueros tarxeta hai que limpiar, Jorge tarxeta hai que limpar. O plan seguiu sendo o mismo, encontrar eses homes entre liñas, pero en vez de estar dentro, atopalos desde fora. E aí é a situación de Chus a banda. Pasamos a fijar a última línea con dous dianteiros, Unzueta e Reniero, ir un pouco máis ao contacto físico para xerar eses espacios para Chus e a chegada de Samanes de segunda liña, como despois que a entrada de Neco, pois sumar un terceiro home por dentro para xerar esas ventaxas, e creo que aí o equipo estuvo moito máis cómodo. Creo que encontramos o que estuvemos traballando toda a semana. É unha pena porque creo que tuvemos incluso situacións para gañar o partido. Tamén é certo que eles saco 2-0 tuveron 2-3 situacións claras para meter o terceiro, aí acabaría o partido. E despois creo que ao final é un partido de ida e volta. Creo que dous equipos que buscaron os 3 puntos, en este caso, pois darlle a noraboa aos meus xogadores porque non se conformaban non nos conformábamos co empate, e iso é o que ten que ser este equipo tanto na casa como fora, pero sobre todo aquí. Con 0-2 evidentemente tines que arriscar, buscaches ese partido de ida e volta ti desde o plantexamento, e segundo, fútbol veloz, vertical, profundo, prácticamente que a un toque, controle pase, cando outros partidos o equipo a veces conducía máis. Non sei se estás contento de como xogou a segunda metade. Sí, claro, moi contento. Eso é, que hai outros partidos no que os rivais nos esperan en 3 cuartos ou cerca da súa portería. Aí sí que hai que ter un pouco máis de paciencia a hora de circular, sí que hai que traballar un pouco máis que as conducións, con pases un pouco máis horizontais para atraer e a partir de aí buscar esa situación de espalda. E hoxe cun equipo que a súa liña defensiva todo o partido estaba en medio campo, había que intentar os primeiros pases que fosen cercanos para que saltaran, unha vez que encontrábamos lonxe, pois correr, non? Que o da segunda parte. Eu entendo polo run o mellor que había na primeira parte na grada de que vas perdendo ou de que a xente ve que a liña defensiva do equipo rival está en medio campo e queren que busquemos ese golpeo en largo rápido, pero entre unha liña defensiva como a do Tenerife, que é rápida, que é fuerte, non é o mesmo que o día do Celta B, por exemplo, que sí que xogamos eses golpeos á espalda porque sabíamos que aí sufrían. O que queríamos facer era encontrar eses dous primeiros pases
en corto para que saliran os centrales en conducción, como se viu na primeira parte, ainda que hoxe a nivel individual creo que cometemos moitos erros. E unha vez que encontrábamos ou ben esa conducción de central atacando a última línea ou ben ese home libre que se giraba, aí sí correr con espacio á espalda. Na primeira parte non fomos quen, na segunda creo que sí que o atopamos e creo que sí que fixemos un moi bo partido. Hola, Iago, boas noites. Álvaro Cervera estuvo aquí hai uns minutos. Que opinión tes do penalti o vosso a favor? Dice Álvaro que non é penalti. Como vixes a xugada? Non a vin, non mirei nada, non a vin. Entendo que cando apitan sobre todo bueno, ca axuda da cámara e da tele, pois que o verían claro. Entendo pois o malestar do adestrador rival, pero bueno, non o sei, así como outras veces nos pedimos revisións e situacións que nos parecen máis claras e ao final non hai ese cambio de opinión. Non sei, para min creo que na primeira parte eles foron moi superiores, esa é a realidade, moi superiores. Creo que a sensación era de que había moita diferencia entre os dous equipos en todos os sentidos. Creo que na segunda parte igualouse a balanza. Bueno, non podo opinar. Por lo que dices tú, Iago, se houberan convertido pues, o 0-3, posiblemente o partido se houbera acabado xa nese primer tempo. 0-3 é un marcador moi complexo. Para min o marcador máis enganoso no fútbol é un 2-0, un 0-2. Esa é a realidade, porque te relaxas, ves que tes dous goles de vantaxa, no momento en que o rival mete sigues por diante pero xa empezas a dudar, pasan estas cousas e ao final creo que, insisto, eles tamén tuveron chegadas por esa banda, sobre todo que nos quedamos con Samanes, que tiñamos que arriscar, tiñamos que intentar buscar esa chegada desde segunda línea con él, esa banda de Nazan e Samanes que quedábamos un poquinho máis desprotegidos e puderon facer o terceiro tamén, pero creo que nós tamén tuvemos situacións máis que suficientes para facer o terceiro. Máis claro é o tiro de Neco que dá no pau, non? Pero creo que temos 2-3 situacións de correr con Pastrana, situacións de último pase que non estamos acertados ou de último tiro que tampouco acertamos. Bueno, vamos falar da afición, porque como valoras, porque eu creo que levou nun volantes a afición ao Club Deportivo Lugo nesta segunda tempo. Como valoras como estuvo a afición para ti? Espectacular, a verdade é que, bueno, gustaríame haber ganado, sería increíble darlle a volta ao marcador e facer a épica, porque creo que nos serviría tanto internamente a nivel anímico como externamente. Creo que sería unha imaxe do equipo que creo que todo lucense quere ver. Creo que si xuntamos eses minutos ou esa segunda parte de bo fútbol con resultado favorable, pois é destes partidos que fan afección, non? Aquí non se lle pode pedir moito máis afición, máis que cada vez se unan máis, non? Estános costando, a verdade é que estou un pouco triste porque, sinceramente, penso que o fútbol está sendo cruel con nós neste inicio de tempada. Obxectivamente falando, creo que tivemos partidos nos que tiñamos que ter máis puntos na clasificación, estar noutro posto, pero creo que se están facendo as cousas ben dentro do que depende de nós. Ou falo neste caso de min e do corpo técnico, non creo que o equipo ten identidade, creo que o equipo non lle perde a cara ao partido independentemente de quen sexa o rival, que generamos, e que creo que se ve un equipo con identidade. Insisto, así como a semana pasada dicía que xogando como xogamos en Bilbao estaríamos máis preto de gañar que de perder, xogando como xogamos na segunda parte hoxe, pois sigo opinando o mismo, pero isto vai de resultados. Bueno, hai que seguir. Buenas noches, Iago. Hola.
cómo fue la decisión en el penalti, ese 2-2. Evidentemente ya sabíamos antes de llegar a Lugo que Iker Unzueta es un especialista en los penaltis, además con ese estilo que tiene a lo Manu Barreiro para lanzar. Hoy no lo lanzó Nico Reniero, no sé si fue una decisión del cuerpo técnico, también en parte condicionada por el hecho de que Nico venía de lesión. No, yo no tengo... Sí que tenemos claro quiénes son los lanzadores, pero a mí no me gusta cerrarlo. Sí que cerramos quién saca el balón parado, quién, tanto a nivel ofensivo, a nivel defensivo, quién está en cada lado. Sí que tenemos muy establecido, tanto en ataque como en defensa, un juego dinámico donde se tiene que colocar cada uno, lanzadores de penalti dentro de los 3 especialistas que tenemos. Creo que tiene que ser el jugador el que decida sinceramente, y si lo mete perfecto y si falla pues nadie le va a decir nada porque lo falla el que lo tira, y hay que tener la convicción, y sobre todo en un momento de partido en el que sabes que tu gol le puede dar puntos al equipo, pues hay que tener esa valentía y esa confianza para dar el paso adelante. Y por otro lado, Yago, ¿cómo valoras esa situación en banda izquierda con Santi Samanes jugando de lateral, que ya comentabas por qué? Después entró Chus Alba, que es verdad que juega en el medio, pero un tanto lateralizado, y con Unzueta que jugando muy alto, lógicamente como delantero, también bajaba a recibir. ¿Cómo valoras un poco esa situación en la banda? Muy bien. Sinceramente creo que el partido lo empata Chus Alba. Lo empata la asociación Chus Alba, Santi Samanes, Iker Unzueta, Nico Reniero, cada uno haciendo su papel. Los 2 puntas, lo que nosotros teníamos establecido a lo largo de la semana era empezar fijando con 2 puntas, en este caso con Lago y con Unzueta de inicio, para que en ese primer pase en corto, mientras la pelota se mueve con pases cortos y la línea de atacantes de ellos diesen el paso adelante, Unzueta descendiese y a partir de ahí Lago romper, Jorge romper, Pastrana romper y Unzu venir. En la primera parte no fuimos capaces, es verdad que ellos apretaban bien en la primera línea y sobre todo sus centrales sí que saltaban con Unzueta y no nos dejaban salir. Al final lo que cambiamos fue quién lo hacía, un delantero venir aquí o uno de fuera venir dentro, y ahí en esa asociación creo que estuvimos muy bien, que lo interpretaron muy bien. Y después la otra parte, que ya siempre queremos jugar a esto, siempre tenemos que querer el balón, pero hoy era un partido para quererla todavía más, y al final creo que el mediocampo con el que acabamos, sobre todo con Neco Celorio y con Chus, los pequeñitos, ¿no? Parece que es todo lo contrario a tal. Los otros son unos jíbaros, son unos 90 y pico, todos con unas piernas, bueno, pues gente de fútbol profesional, es así, es la realidad. Y al final parece que para combatir con ese tipo de equipos tienes tú que meter más músculo, y al final es todo lo contrario. Lo que tienes que hacer es todo lo contrario, cosas que ellos estén incómodos. Y fíjate, pues al final en la segunda parte, poniendo a los pequeños, encontramos las soluciones para ir a por el partido. Hola. Xa comentabas que no tema táctico o equipo mellorou moito en cuanto a ser unha presión na segunda parte, pero crees que tamén tuvo que ver o meter unha marcha máis, un punto máis de intensidade? Sí, no, tamén ten que ver o primeiro gol. No momento en que metes o primeiro gol, e sobre todo, pois non sei exactamente en que minuto é, entre o 15 e 20, creo que o estado anímico cambia totalmente, creo que eso dá enerxía, e unha vez que dá enerxía, pois vas para diante, non? Tamén é certo, falamos no vestuario, o último que lles digo antes de salir a iniciar a segunda parte, que é o peor que pode pasar si xa vamos perdendo, é dicir, que hai que ser valientes, hai que querer o balón, hai que ser verticais, hai que intentar marcar o primeiro gol o antes posible para ter todavía marxe con esa enerxía para ir a polo segundo, e así se deu. Sí, totalmente. Creo que a afección xa na primeira parte xa estuvo moi ben. Evidentemente, eu como aficionado, se vou a ver o meu equipo e vexo que hai erros groseros, os que non estou acostumbrado a ver, de certos xogadores, pois tamén non vou dicir que me enfadaría, pero sí que non me gustaría. A xente tamén ten que entender o rival que había diante, o que plantexaba, e bueno, é que non todos os días estamos ao mellor nivel, non? Bueno, tiramos de cambios, xente de segunda
segunda línea, xente que acabou o partido moi ben e que bueno, que o Gallá sigan nesta liña, porque o que queremos é competencia, o que queremos é que o que entre o faga incluso mellor que o que saliu de inicio. A mí non me gusta falar de xogadores titulares e suplentes, gustame falar de xogadores que empezan o partido e os que o acaban, non? Porque mismamente pois co compañeiro que tes ao lado falaba outro día de guardar unhas debaixo da manga de certos partidos, de certas situacións, e iso fai o xogador. Eu podo anticipar ou podo querer ou pensar que van a pasar certas cousas no partido e deixar xogadores no banquillo para cando se den, pero se despois entran e non entran con enerxía, non entran cas ganas de facelo, pois mal vamos. Así que, bueno, vitoria de equipo, vitoria de colectivo, vitoria de afición. Este é o camiño a seguir. Seguiremos traballando para bueno, seguir crecendo como equipo. Gracias.